Hola, chamome Ángela e hoxe veñemos falar da seguridade de internet. Veñemos falar da seguridade de internet porque é moi importante que se xa desconsciente de que internet non todo é bonito e de color, que tamén hai xente que é mala e quere os nosos datos para traficar con eles ou facer calqueira cousa mala con eles. Hai xente que os quere para traficar con eles, poden vender as nosas fotos por aí porque lle sirven para outra persoa para facer, para suplantar unha identidade ou así. Tamén os hai que son por venganza, que cando se queren vengar dunha empresa ou unha venganza persoal, que expoñan as túas fotos en Facebook, publican as nas túas propias redes sociais, en Instagram, Facebook, WhatsApp. Poden publicar en calqueira lado. Despois, tamén hai que ter cuidado donde compras online, porque as compras online tamén ofrecen moitas ventaxas. Hai o prototipo de e-commerce e marketplace. E-commerce, deixovos por aquí o nome, porque ahora mismo non me sale. Pois, tiendas como Amazon e Ebay é máis fácil que entres nunha páxina que non sexa boa e que che podan hackear. E despois en tiendas como Bershka, Nike e así, o que fan é facer páxinas parecidas ás de Nike, Adidas, etc. para poder, unha vez que compres, pois o número da tarjeta, pois collercho. E logo, un produto que nunca che vai chegar a eso. Despois, que as túas conversacións de WhatsApp tamén miran os produtos que mandas, as fotos que mandas, ou se falas de algún produto para poder anunciarcho. E se estás falando co móvil aquí pousado, como teño este, que é o antigo móvil que tiña, se estás falando así dun produto, vaiche aparecer aos 10 minutos no móvil. E iso pasa porque a nosa profe de tecnoloxía pois enseñounos un vídeo que proba iso e eu quedeme asustada porque entonces hasta que límite chega a nosa seguridade. Porque o problema é non que usemos os móviles, nin que chateemos, nin que tal, o problema é que todo está na rede e todos os nosos datos poden non coller eses ciberdelincuentes. Entonces eso asústame. Por último, quería decirvos que teñades cuidado en que wifi entrades, si son de aeropuertos, si son wifi gratis, e que teñades cuidado porque esas wifi normalmente usa a xente que si te conectas a elas van poder acceder a todo o teu móvil, as túas contraseñas e todo. E, pois, facerche mal, obviamente. Cuidado cas aplicacións que instaledes porque poden conter virus, malware. Se che manda alguén un correo ou algo raro para que te instales algo, non aceptes porque che poden entrar ao móvil, mirarche as conversacións e todo. E iso é malo. Por último, agora sí que sí, por último que quería decirvos que vos instaledes un antivirus porque aínda que non todos sexan 100% fiables, hai nos moi bons. Eu no ordenador teño o Kaspery, dixo vos por aquí unha fotiño, e bueno, vaime moi ben, pero os hai gratis que tamén son moi bons. Eu vos enseñar a instalar un antivirus no móvil. Este que vos enseñei é un antivirus gratis para o ordenador que poderedes buscar na páxina web. Os vou deixar por aquí, tendes de quedar a descargar e logo xa vos comezará o proceso de instalación. Eu non o podo instalar porque xa teño outro antivirus, o Kaspery, que é... Enseñar como instalar un antivirus no móvil é moi fácil e moi sencillo. O único que tendes que facer é ir a Google Play e buscar un antivirus. E o AVG antivirus é un antivirus que nos recomendou a nosa profe de tecnoloxía, di que é moi bo e eu tiña antes no outro móvil e agora vou
instalalo neste. Bueno, como vedes, estás instalando. O móvil y nos encontraron problemas. Aquí te dar porque bueno, si eso, si a tu multimedia te han virus o no. Entonces ahora está analizando. Va a tardar un ratiño porque tengo muchas aplicaciones no móvil, entonces bueno, ahora como veis ya tampoco tardó tanto. Y puedes darle a elegir una opción o tener y continuar con la versión gratuita. Continuar gratis. Y aquí le puedes dar a liberar RAM, limpiar basura, analizar red wifi. Y ahora ya se está analizando almacenamiento. Bueno, ahora vengo a despedirme, espero que vos haya sido útil este vídeo, que habéis aprendido cosas que no sabía de sobre los peligros que hay en internet, porque hay muchos, desde luego, internet es un mundo oscuro, que los que no somos expertos informáticos o hackers no somos conscientes de que es un mundo tan peligroso y si cae en malas manos los teus datos de red. Bueno, como conclusión saco que teñades cuidado co que facedes, co que buscades en internet, que poñades un papeliño na cámara do ordenador porque poden nos estar espiando, eso sempre, a non ser que teñades que gravar algún vídeo ou algo. Ou recomendo vos que poñades ao papeliño na cámara do ordenador e instaledes un bo antivirus. E bueno, chao!